yo penso, a mí dixeron que o máis poderoso do mundo era o amor. Iremos falar con él. Eu prefiro unha niña que sexa amable, simpática, Marcelino, por exemplo. Non sexas ordinario. Que dei esa idea. Que ordinariez. Ven, pon este escolario, que vexa que somos xente de ver. Veña, un vecino. Axiña, que temos traballo. Dixeron que vostede era o máis poderoso do mundo. Querería casar con esa filla. Sí, o máis poderoso. Contigo ninguén falou. Non é verdade que ese é o máis poderoso do mundo. Eles son un error. Eles poden máis, porque cando se ponen diante de mí non me deixan mandar ni comer. Entón, no dito na di. Xernos que vostedes eran os máis poderosos. Querería algún casar coa miña rica fillita? Non somos tan poderosos como vos dixer. O vento pode máis que nós. Lévanos que trenos por donde ele petra. Adeus. Estes tampouco me tiña boa pinta. Son de rosa. Señor Vento! Dixeron que vostedes eran os máis poderosos do mundo. Querería algún casar con esa filla? Que nós, os máis poderosos do mundo? Que risa me dá. Temos uns inimigos moi poderosos. Sempre estiamos contra eles e nunca nos deixan votar por o que queremos. Somos muros. Vostedes, adeus. Adeus. Estou esgotada. Cando remate descansarei 7 semanas. Eso sí, no hotel da Toxa polo menos. Señor Muro! Dixéronos que vostedes eran os máis poderosos do mundo. Querería algún casar coa miña rica, fermosa, bonita e listísima filla. Nós, os máis poderosos. Que